Mellorar a capacitación digital dos maiores no manexo das aplicacións móviles é o obxectivo fundamental dos cursos que vai poñer en marcha o Concello de Rianxo. Permitiralles realizar tarefas cotías de xeito moito máis áxil e rápido. O obxectivo principal é que as persoas que, en teoría, teñen un menor coñecemento do uso das TIC aprendan a utilizar as aplicacións móviles para desenvolver tarefas do seu día a día, como pode ser pedir unha cita médica, facer xestións da banca ou mesmo presentar unha solicitude a través da sede electrónica do Concello. En total, impartiránse 6 cursos, un por cada parroquia. Comezarán o 24 e 25 de abril en Isorna e desenvolveránse de xeito quincenal, sempre en horario de tarde de 5 a 7. Trátase de grupos reducidos de entre 8 e 12 persoas, polo que se recomenda aos interesados que realicen a inscripción canto antes a través do teléfono 664 185 489. Todo aquel que estea interesado é importante que se inscriba a través deste teléfono o antes posible, porque onte mesmo abrimos as inscripcións e hai algún grupo que xa ten as prazas casi cubertas. Entonces, aquel que estea interesado é importante que chame o antes posible para facer a inscripción.